Ola, que tal? Moi benvidos a unha nova entrevista en Diario de Arousa. Hoxe contamos con Juan Rey, que é presidente de Cambados Zona Centro. Moi bons días, Juan. Moi bons días. Moi benvido. Gracias por vir. Contanos un pouquiño que é Cambados Zona Centro. Bueno, como xurdiu, como foi? Bueno, eu son do ano 2013, estou de ano 90, debe vivir a asociación un poquinho antes, xa había unha xente moi activa, en Cambados hai xente moi activa en comercio, e logo empezaron a crear unha asociación. Eu entro primeiro como vocal e no ano 2013, máis ou menos, entro como presidente. Xurxe porque hai as necesidades de comerciantes e de hosteleros conforme para reivindicar as súas iniciativas, buscar ideas novas, ter uns contactos con institucións públicas, con entidades privadas, e logo xurxe así coas necesidades que vamos tendo día a día. Problemática é iso realmente é a base. O que se está buscando na asociación agora ao día de hoxe é promocionar e defender o que é os intereses tanto económicos, tanto culturales, tecnolóxicos, dos nosos asociados, e que se busca ao día de hoxe, non? Un pouquiño todo, ser un pouco tamén de formación, buscamos un pouquiño tamén o que é ser interlocutores entre entidades públicas e privadas. O que buscamos é un poquinho eso, colaboración con outras entidades, bueno, que podía ser nombrar, como pode ser a cofradía, como pode ser o Concello, como pode ser a Diputación, intentamos ir un poquinho todos da man. E iso é a iniciativa realmente, a base principal era que había unha actividade, unha reivindicación por parte do comercio e de hostelería entre eses problemas, enfocar eses problemas. Xurxe realmente así. E que problemas hoxe en día dirías que son os que máis afectan a ese comercio? Vamos, o comercio principalmente, o de internet, nos está nos afectando moitísimo, as grandes urbes é unha forma de que a xente vai a unha gran urbe e onde ten un poquinho de todo, os centros comerciales, onde os centros comerciales están funcionando como casi hostelería, ocio, cultura, e nos temos que ir tamén dando eses pasos para tamén ter no que é nas nosas localidades, o que é Cambados, ter ese tamén hostelería, o que é cultura, ter un polo de atracción para que o visitante, ou o propio cambadés e cambadesa, quedese na localidade. E que ofrecedes precisamente aos clientes para que prefiran quedar en Cambados e non ir o que me dis, pois a comprar en internet ou nunha grande superficie? Intentamos traballar en distintos campos, non? Primeiro, tecnolóxico, o que é intentar que estamos nun sistema unicanal onde o cliente conócenos ben vía tienda física, bien tipo escaparate, profesionalidade, vía redes sociales, vía tens que estar en prensa, escrita, tens que estar un poquinho en todo, tens que chegar ao cliente. Hemos traballado desde o Concello, desde nós, a Asociación Zona Centro, e o Concello de Cambados en ter parkings que son gratis, que é unha gran ventaxa, ti vas a unha gran urbe, pagas por todo, logo, iso creo que Cambados ten 3 parkings que pode aparcar calquera, é gratis, home, a fin e a cabo é un costo para o Concello, pero bueno, é un gran esforzo por parte do Concello, donde a través da Asociación Zona Centro hemos chegado a un acordo donde hai 3 parkings que son gratis. Ti ves a Cambados e podes ter hostelería como comercio, podes aparcar e estar tranquilo. Eu creo que un maior servicio por parte do comerciante, a profesionalidade. Despois ten un sistema lineal onde un comerciante conoce o proveedor, conoce o cliente, iso é importante, ti chegas a un gran almacén e ese gran almacén só conoce a venta que vai facer, non conoce nin o cliente. Eu creo que esas cousas temos que valoralas e cada vez máis. E nos o que enfocamos desde a asociación que o cliente vexa que hai unhas servicios maiores ou actividades, aparte de o que é Cambados, patrimonio, casonas, plazas veciñas, podíamos nombrar distintos o sitio, o lugar, eu creo que iso é importante. Ofrecemos todo eso, o que é o comercio e hostelería. Creo que é un polo de atracción importante todo o cómputo. O trato humano supoño que tamén é o máis destacado, non é o mesmo ir a un... Desde a defensa e a reclamación, a defensa dun asociado, a humanidade forma parte casi da base, a humanidade entre nosos asociados e tamén
ser humano co cliente, non ser números realmente, o que estamos buscando, porque cada vez eres un número máis. Antes falábame das redes sociais, supoño que tamén os vosos asociados que tamén lles recomendades non estar presentes en redes sociais para darse a coñecer. Hoxe en día, o que me decías, se non estás en redes sociais é como se non estás en un sitio. Sí, é certo, nos as redes sociales estamos traballando en elas. Desde o punto de vista, nos hemos chegado a un acordo coa Mancomunidade Salnés, onde hai unha forma de dar a conocer os nosos produtos, as nosas mercancías, que é Salnés Clip. Salnés Clip está funcionando, está na web da Mancomunidade Salnés. Agradecer á Mancomunidade Salnés ese gran esforzo que está facendo con esa página, pero si, aparte tamén estamos chegando a acordo, estamos en conversación con que é Smart Payment, antiguamente, Diputación, bueno, isto, chegar a un acordo de formar aos nosos asociados, ben en redes sociales ou ben en distintos procedimentos de web ou moitas veces a imagen ou o que sea. Pero son acordos que temos que hacer puntuales e formativos, non? Pero sí que efectivamente as redes sociales son un escaparate máis dentro dun comercio e dun hostelero. E Cambados Zona Centro defínese como un centro comercial aberto, polo que vim. Por que decidides definirvos así, como un centro comercial aberto? Sempre entendemos que pode haber calquera actividade que pode salir, non hai un monopolio, non hai unha actividade. Sí que efectivamente entendemos que iso é aberto a todos, e logo só se teñen que asociar, non vamos a poñer ninguna distinción que ten exclusión dentro do comercio, o que afecta ao comercio. Temos a hostelería dentro, e logo o que queremos ter un abanico de grandes actividades ou actividades, e que a xente sepa que hai un centro comercial onde estamos defendendo aos nosos asociados. Un comercio que naza novo ahora en Cambados pode decidir formar parte de Cambados Zona Centro, non? Correcto, sí, pode, non ten problema. E que beneficios diría que ten para ese comercio En formar parte? principio, o que acaba de comentar é a promoción, non? Nos o que defendemos é a información que podemos dar como concello, institucións, subvencións, axudas, formación, quer dizer que ten un abanico de cousas na nosa gerencia que lle pode informar onde está aberto a todo e logo dentro das nosas posibilidades. Non nos vamos a meter no sistema jurídico ou no sistema... Sí que podemos informálo de subvención, de axudas, pero o proceso administrativo a mellor igual ten que ser a través da súa asesoría, gestoría, quen lle leve o tema. Sí que podemos enfocalo, non? No seu día facíase algunha charla de formación para emprendedores e iso, e fixemos algunha coa colaboración do Concello, sí que funcionou, é onde hubo xente, tanto de colegios e institutos, porque moita xente tamén para saber o que é unha asociación, o que é Zona Centro, ten que saber un pouquiño de que forma, non? E logo sí que temos un gerente, onde aparte de toda a documentación que necesitamos para o día a día, eso, sí que se pode información para abrir un comercio, para emprender, non? Antes falábamos das ameazas que ten o pequeno comercio, internet, as grandes superficies. Cree que a xente en xeral, os clientes, valoramos o suficiente o pequeno comercio? Cree que está en risco real de desaparecer? Vamos a ver, se desaparece o comercio, non? Nas localidades pequenas sería un problema para a actividade dun pueblo, non? Sería moi pobre, volvería a ser moi pobre. Nós estamos traballando nun sistema de dar unhas charlas ou nos colegios para que sepa que é actividade comercial. Eu creo que o comercio ten que existir, non? Principalmente en algunhas actividades, por exemplo, o manufacturado, onde se transforma, ou onde hai tiendas moi especializadas, profesionales, e hai actividades que están sendo tocadas, como pode ser o textil. Estamos vendo que hai unha libertad de rebaixas, hai unha libertad... Logo, hai un descontrol, non? Logo, o cliente, o propio consumidor, non sabe cando está de rebaixas, cando está de promoción, cando entra. Eu creo que iso non nos beneficia, porque hai un descontrol, e isto sí que a libertad do consumidor está aí, pero eu penso que temos a luchar, non? Contra estas grandes superficies ou as redes sociales a través de formación, profesionalidade, entender o que é unha actividade económica, porque unha actividade económica nun pueblo genera moita riqueza na propia localidade ou onde este, e se esa actividade económica desaparecerían moitas cousas a través dese
desa dificultad, non, da actividade. Nos, por exemplo, sendo 100 e pico dos socios, sempre hai dificultades. Hai actividades que son máis propensas a quedarse, ser cada vez máis maiores, non? Pero hai outras que poden estar tocadas. Tamén con eso o que estamos intentando que esas actividades que están sendo tocadas por redes sociales ou grandes urbes, ter unha formación, chegar ao público de outra xente, de outra forma, buscar un poquinho, botarlle a man entre todos, non? Iso é o que se chama humanizar. Pero, bueno, creo que non creo vai a desaparecer, penso que hai actividades que teñen que ser, teñen que estar, non? Porque a actividade non se todo se pode comprar por internet. Falábame das rebaixas, por exemplo, pedirían o mellor que se regulara o tema das rebaixas, que non puderan facer as grandes marcas o que fan, de facer as rebaixas cando lles peta. Sí, señor, ese é un tema que nós estamos reivindicando fai moito tempo, desde que se liberalizou as rebaixas. Vemos agora que hai un descontrol, e logo arrancan as rebaixas, e se unhas grandes marcas están empezando antes, e ti estás empezando máis atrás, esperando ao día, somos autónomos, funcionamos co que temos, non temos grandes inversores detrás aportando cantidades, non? Sí que buscamos que se regulice e que se teña presente eso, pero esa reivindicación levamos ano, así todas as asociacións. Non sei que vamos a pasar, sí que van ter dificultades para ter esas rebaixas fora de orde, fora de lugar, ti ves que a xente aposta moitas veces por eso, bueno, pero temos que ser competitivos, logo é o que hai. Supoño que cos horarios de apertura tamén pasa algo similar, non? Claro, dificultades, nós temos, se eres un autónomo ou empleado, que é a media que está no mercado, non tes gran apertura de horarios, e logo os horarios tens que formalizalos, non? Dos que hai, é unha gran dificultad, pero, bueno, temos que buscar outras ideas, buscar outras iniciativas para ser máis competitivo con esas grandes, o que falábamos antes, intentar ter un abanico de cousas para que o propio consumidor, o cliente ou o visitante veña a Cambados. E logo eu creo que desde a Asociación Cambados Centro o que buscamos é un abanico de actividades distintas para chegar ao consumidor, ao cliente. Como o que? Como feria de oportunidades, como campañas do Nadal, onde facemos casi un mes da man do Concello e da man nosa, onde inauguramos o alumbrado, a chocolatada, hai un mercado de Navidad, hai unha aldea tamén de Nadal. Quero dicir que buscamos un poquinho a atracción. Creo que o valor añadido é o gran esforzo que están facendo as distintas institucións que ven que a xente quedas. Por exemplo, estamos entrando na época das baixas e o tempo non nos acompañou. E logo, iso a nos perjudicanos, porque o tempo ten que vir cando ten que vir. O inverno ven, o verán, por que? Porque senón é un descontrol. Quen sufre? O pequeno comerciante. Porque non é capaz de chegar a uns cambios que ten que facer. Logo, este ano, por exemplo, Semana Santa foi moi floxa, non houve Brán, o puente, tampouco o puente das letras galegas foi moi floxo, e houve xente que pasou dificultades e perdeu de vender, pero, bueno, iso é un problema para cando veñen a liberación das rebaixas, estamos un poquinho fora de pasos, non? E logo, todo nos influye, e logo nós, desde a asociación, que buscamos é un poquinho actividades para atracción, non? Sí, xusto lle iba a preguntar por ese tipo de actividades, porque fan campañas polo Día da Nai, Día do Pai, Día dos Namorados, que máis tipo? Si, nós o que facemos ahora mesmo, o Pai da Nai, o que é Feira de Oportunidades, que nos funciona moitísimo. Era mellor que non funcionara, non? Porque a Feira de Oportunidades naceu para que todo ese stock que teñas ti parado para vendelo ese día. Logo, Feira de Oportunidades. Se non houbera stock, non teníamos que facer Feira de Oportunidades. Pero, bueno, a Feira de Oportunidades é un punto máis de dar a conocer o noso comercio, os nosos produtos, e collen algo de liquidez, vale? Despois estamos colaborando, por exemplo, coa Mostra da Camelia. Estamos Día do Pai e da Nai, Mostra da Camelia, todo un mes de Nadal, que hai distintas actividades, Vales Compra. Este ano o Vale Compra foi unha cousa que funcionou moito, principalmente na pandemia. A pandemia funcionou moito, agora está funcionando. Fixemos fai uns meses outros Vales Compra, un día agotóronse todos. Quer dizer que estamos o que é mover, realizando e buscando ideas de que
que se consuma no comercio local. Bueno, xa para ir terminando, pois, que diría tanto para animar a xente a que prefira comprar no pequeno comercio en vez de ir ás grandes superficies, e tamén que lle diría a novos comercios que poidan xurdir para animalos a formar parte de Cambados Tan Centro? Bueno, o vir a comprar a Cambados ou a nosos asociados, ou nosos comerciantes, dicir que estamos intentando ser profesionales, non? Profesionales é conocer o produto, saber a que se lle vende, que produto é a man, ter o ámbito un poquinho de todo, non? E ter as grandes ventaxas que viran ao comercio asociado, vai ter unha responsabilidade o propio comerciante de ofrecer, non? E ter un produto que garantice tanto profesionalmente, conozca ao cliente. Eu creo que eso é importantísimo, no que, aparte de todo o que é Cambados, o que é o comercio, o que é o patrimonio, eu creo que Cambados, o comercio é unha cousa que é un valor añadido para o que é a localidade, non? E o emprendedor, sempre hai dificultades, e creo que sería bo que sempre que haya emprendedores apoyalos un pouquiño. Pero, bueno, as dificultades salen, e logo aí é como aprendes, non? Muitas veces estás en dificultade, estás arrancando, necesitas, pero, bueno, animalos a que se monten, comercios, que hai falta de cousas. Moitas veces, o que estou, por exemplo, encontrando que moitas veces non hai generación. Logo, tamén que é un punto de que oller a alguén esa actividade que está funcionando e que non hai unha falta de generación. Un relevo, un relevo. Non hai xente que colle. Non hai xente que colle, logo moitas veces isto está cambiando, non? Eso sería un tema que a mí tamén me preocupa, porque estás vendo que moitas veces hai actividades que non hai generación. Logo, estes emprendedores, pero bueno, que o estudien, que o miren, que hai unha actividade económica que funcionou moi ben e sempre se fixeron cousas, non? E ademais, bueno, que o comercio que lle dá vida aos lugares, non? Se non hai comercio, non hai vida nos Sí, un poquinho todo recíproco, non? O lugar, se non hai comercio, se non hai un patrimonio, nós temos a gran ventaxa que temos un patrimonio, que temos mar, terra, quero dicir que funcionamos un poquinho con todo é recíproco, e logo aproveitar esas sinergias para non perder ese comercio que temos, ou esa hostelería que temos. E logo creo que por parte da Asociación Zona Centro estamos facendo un gran esforzo dentro do noso presupuesto pequeniño que é, pero botaron a man a promocionar e defender os intereses dos asociados é o que buscamos na base do sistema. Como con esas medidas todas que vamos facendo durante todo o ano e axudar, por exemplo, ao emprendedor, se hai que axudalo, dentro da nosa posibilidade, non? Perfecto. Bueno, pois con iso quedaríamos, esperando que a campaña, bueno, pois xa que non foi demasiado boa hasta ahora, pois que remonte un poquinho no que queda de ano, non? Esperemos que sea así, porque o verán sempre é un poquinho bo, non? Para unha actividade máis que outra, pero sí que sea importante, que é o que nos interesa, non? Que todo genera. Se ti funcionas e outro funciona, todos funcionamos. Cando hai problemas é malo para todos, porque non é para ese solo. Efectivamente. Bueno, pois moitísimas gracias por vir, Juan, moitísimas gracias, e moitísimas gracias tamén a vostedes por estar aí, e vémonos na próxima entrevista.